e que papel xogou o concurso de sementes Ribeira Sacra no proxecto? Pois mira, xa estaba bastante avanzado, levamos xa 4 ou 5 aniños, me parece, xa con Terras de María Castaña, xa iba rodado, pero serviunos para un montón de cousas, serviunos para motivarnos, porque ao final que un xurado como que había aí, que digan que a túa idea que está ben e que o estás facendo ben, pois eso reconforta. E depois a parte económica pois tamén axuda, porque nós empezamos sin axuda ninguna. Nós empezamos co posto e foi o traballo e a constancia o que nos botou para diante. E, jorín, chegar a semente que nos dean pois un premio tamén como eses, pois axuda a moitas cousas. Pois dedicámoslo, mira, a compra de maquinaria, pois a gastos varios, ao final cambiamos de furgoneta, pois tamén nos axudou a eso, pois sí, esas cousiñas que, jorín, que veñen moi ben. Oxe, que creceu moitísimo, isto estaba dentro das vosas previsións, estades contentos? Home, hoxe en día, pois sí, somos varios rapaces que estamos traballando na contorna, uns rapaces que xa tamén traballan e producen para vender aquí na Plaza de Abastos de Monforte, e estamos moi contentos, sobre todo tamén por a parte da clientela tamén, que tamén valora un montón que se produce aquí na zona, os alimentos que se consumen, o alimento fresco, os vexetais, as hortalizas e a verdura da contorna, non? Que ao final é un plus de frescura, de calidade e de todo. E ao final a economía que queda aquí na zona tamén.